Toneladas e toneladas de roupa. Ollo aí a increíble cantidade de prendas que se xestionan nesta fábrica de Arteixo, a primeira de Galicia de procesamento de téxtiles. Atención, porque reciben un tráiler diario de roupa a súa planta. E isto, pois, só é un exemplo da cantidade inxente de material téxtil que compramos e logo desbotamos. Por iso, en Hora Galega, preguntámonos: canto desperdicio de roupa xeramos? Pois os datos son moi sorprendentes. Miren vostedes, se falamos da Unión Europea, cada ano desperdicianse 7 millóns de toneladas de roupa. E se falamos de aquí de España, cada un de nós, cada persoa, desperdicio ano 21 kilos de roupa. Destes 21 kilos de roupa que tiramos cada un de nós ao lixo cada ano, o 81% remata en vertedoiros ou en incineradoras, o que quere decir que acaban sendo tamén desperdicio, Paula. É que chama a atención estes datos, pero queremos que se fichen agora no que nos conta a Axencia Europea de Medio Ambiente, porque canto mercamos de roupa. Mirade, porque de media 34 prendas por persoa o ano. Pouco me parece, falamos de media o ano, pero cal é a cantidade que se aconsella? Pois tan só 5 de máximo. Mirade a diferencia entre 34 e 5. Abismal. Pero ollo, porque ademais temos que saber canto utilizamos esas prendas. Mirade, de media utilizamos unha prenda uns 5 anos, tan só 5 anos, cando antes empregábamos prendas de roupas que pasaban de xeración a xeración, agora tan só 5 anos. Usámola entre 7 e 10 veces, nada máis. E logo vai á basura, logo vai ao lixo. Xestionar esta cantidade de residuos é unha tarefa titánica e nos acudimos a esa planta de tratamento de residuos téxtiles para saber como traballan, como son capaces de xestionar tantísima cantidade de roupa. Juan, estamos en Insertega, aquí en Arteixo, rodeados de teas, de tecidos. Cal é a vosa labor? Bueno, a nosa labor é intentar recuperar todo o residuo textil que se produce tanto nos colectores de calle como na industria textil. Recibimos principalmente o descarte das prendas que non valen para ser reutilizadas. Facemos transformación dese residuo en materia prima de un novo producto que vai ser realizado en distintas industrias, como pode ser automoción, mobiliario, construcción. Neste caso, solamente un 30 ou un 40% vai ir solamente destinado a novas prendas. Todo o resto das composicións hai que buscar novas solucións para esas composicións que non van a ser poder hilables en este caso. De onde chegan as prendas? Chegan desde os colectores de calle, nos que utilizamos nós como ciudadanos, onde depositamos a roupa que xa non nos vale. Despois temos tamén o tema da uniformidade das empresas e despois o que chega todo a vertedeiro. E unha vez chegan, categorizádela. Como son esas categorías? Algodón con un 95% de pureza, algodón con un 50% de pureza, poliéster e multicomposición. E dentro do algodón 95 clasificamos tamén por colores. En este caso que está facendo, nos está identificando a composición da prenda e ademais tamén o fai tamén por colores, nos está clasificando por cores. Con isto conseguimos non teñir as prendas no proceso productivo, é dicir, aforramos auga e aforramos químicos. Isto de aquí comentábasme que é de calzado triturado, non? Correcto, isto é calzado tipo Crocs e o que facemos son estas losetas de plástico para parques infantís, para gimnasios, son unhas losetas de plástico que para evitar, pois en este caso, que os nenos se manquen. Tamén temos despois en traballos en multicolor que podemos facer distintos formatos, ou como papeleiras, ou perchas, etc. O tableiro textil feito no 98% textil e podemos utilizar tamén residuo vegetal, neste caso cascarilla de arroz. Esta mesa está feita neste caso con cascarilla de arroz, o que é o tableiro interior, e a exterior está feita con mascarillas caducadas da pandemia e se han recuperado para facer esta mesa. Canta xente pode estar traballando aquí nesta empresa? Bueno, ahora mesmo en plantilla somos 32 personas e temos 200 personas en talleres ocupacionales da nosa contornas. Temos conciencia a hora de consumir textil? Temos conciencia de consumir textil reciclado. Empezamos a tela, non? As novas generacións son están máis concienciadas a utilizar un produto reciclado, pero non a consumir menos. Entonces, nós pensamos que a solución está en consumir produto reciclado máis que consumir menos.